Moi boas. Hoxe estou en A Pobra do Caramiñal. Vou participar na carreira popular do Concello da Pobra do Caramiñal cun percorrido de 2 voltas, 8 km en total, que tamén é a primeira proba do circuito Barbanza-Arousa, 4 carreiras, unha meta, no que un ano máis estou inscrito, e que o obxectivo será ese. Intentaremos quedar o mellor posible para a clasificación do circuito e ver que tal estou físicamente, xa que volvín os adestramentos, levo todo agosto adestrando, menos esta última semana que foron as festas aí do pobo, había que estar por ali. Así que nada, xa queda media hora para a saída, vamos comezar a aquecer e esperemos que todo vaya ben. Vémonos agora na saída. Pois ata aquí o que foi a carreira popular da Pobra do Caramiñal, con vitoria para Carlos Gutiérrez en 25 minutos 30 segundos e Laura Santos en 27 minutos 9 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 38 e noveno da categoría, con un tempo de 28 minutos e 51 segundos. Volví á competición despois do descanso de verán, pero casi todo agosto adestrando e xa sen molestias que me daba na zona abdominal despois de cada carreira, e que non me deixaba adestrar. Proba con modificacións no percorrido dende a última vez que participara no 2021 e que quedei moi satisfeito co rendemento obtido, xa que non pensaba que fora capaz de rematar a proba nun ritmo de 3,38 km, aínda así lonxe do podio, xa que é unha proba con moito nivel e máis habendo premios económicos para os 5 primeiros. Aínda non está posto o resultado do circuito, supoño que estarán esperando o remate da segunda das probas nas que aínda te podes inscribir nel, pero polas miñas contas na categoría creo que debo andar en torno ao 6º posto. O percorrido a 2 voltas que, como dixen, con modificacións, pero máis ou menos como sempre, engadíronse un par de xiros que antes non estaban e que incrementa un pouco a distancia, xa que antes daba case 1 km menos do anunciado, pero completamente chan e moi rápido. A distancia polo reloxo foi de 7,9 km.
O prezo por participar foi de 6 euros para esta proba ou 20 euros se te anotabas só ao circuito de 4 carreiras. Os puntos positivos, pois boa zona para aparcar preto da saída, voluntarios nos cruces, o avituallamento final completo, servicio de fisioterapia, servicio de duchas ou tamén podías ir á praia que estaba preto e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois aínda que eu non collería, creo que un avituallamento intermedio non viña mal, e máis pasando ao carón do avituallamento final, poñer unha mesa cunhas augas creo que sería suficiente porque si que escoitei de xente que lle facía falta e xustamente antes da carreira estaba comentando este punto con outro corredor. Tamén, se non escoitei mal, creo que os premios dos podios eran acumulativos, xa que no reglamento non pao nada, e xa sabedes que estou en probas populares e estou en contra. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.